11 minutos o partido contra as Pontes. A primeira ocasión do Boiro foi a do gol. Pedro remata de cabeza un centro dende a dereita que acaba no fondo da rede. O segundo para o Boiro foi de Iván Pérez, que aproveitou a confusión no rexeitamento entre Kiko, o porteiro das Pontes, e un dos seus defensas. O primer disparo das Pontes chegou aos 21 minutos con un tiro dende lonxe que detivo Macai. Houbo que esperar a segunda parte para ver o gol das Pontes. Dani aproveita de cabeza un saque do Curruncho para subir o único tanto do conxunto visitante. Partido de poucas ocasións para os dous equipos que o Boiro soubo rendibilizar. Está claro que o equipo ten pegada, non? Uns días marcan a segunda parte ou ao final do partido. Se tuvemos o acerto ao principio, collemos a ventaxa. E xa o equipo, inconscientemente, creo que xa non fixo o mellor partido posible, sino que se limitou un pouquiño a controlar esa ventaxa. A pesar da falta de ocasións e dos erros en defensa, despois do gol, as Pontes tivo as mellores oportunidades para levar o partido. O equipo sigue competindo, nos está costando gañar ahora mismo, pero ni a outra semana, penso, a mi modo de entender, merecimos perder, ni iso tampouco. Pero bueno, a competición. As Pontes non puido repetir vitoria contra o Boiro e sitúase quinto empatado co Ordes, mentres que o Boiro conserva o liderado. A clasificación que nos di que o Boiro é líder con 61 puntos ou un máis que o Somozas e dous máis que o Pontevedra. De momento, a cuarta praza é para o Cerceda, pero aí hai equipos que van pelexar, como as Pontes e Ordes, con 53 puntos, e incluso o Choco, que é sétimo, con 51. Por abaixo, perigan Laracha e Negreira, sobre todo polos posibles arrastres. En descenso están Areas, Betanzos, Dorneda e Grixó.